Nas últimas semanas, a Garda Civil informou os propietarios das embarcacións de terceira e sétima lista da obriga de retirar os buques atracados na zona da Escolleira de Rianxo. Sen maior explicación nin comunicación oficial por escrito, os propietarios, na súa maior parte xubilados do mar, aínda que tamén mariñeiros en activo, vense na obriga de abandonar unha zona na que levaban anos, sen alternativa, posto que non dispoñen de outras prazas de amarre no Porto Deportivo. Chegoulles unha orden verbal, non se sabe de quen. O que saben que a Guardia Civil lle dixo que tiñan que quitar daqui da mal chamada Escolleira estas embarcacións, que senón iban a recibir multas. Entonces, postos en contactos que a cofradía falou con Portos de Galicia, eles non teñen idea, non saben onde se esa orden. O que si está certo é que alguén intenta sacar a estes veciños dun lugar que levan anos. O problema non é só quitalo, o problema é para onde levar estas embarcacións. Neste momento non temos lugares de amarre aquí no náutico, non hai plazas de amarre, aparte, como ben dicimos, a maioría son xente xubilada, xente maior. Malia que a confraría puxo a situación en coñecemento de Portos de Galicia, o ente autonómico aínda non moveu ficha, polo que o BNG presentou unha serie de iniciativas parlamentarias interesándose polas causas desta orde. Entón, non saben moi ben por orden de quen teñen que marcharse daqui e o máis curioso de todo, é que a estas alturas Portos de Galiza, sabendo xa o que ocorre, aínda non se puxo en contacto cos afectados, nin coa propia confraría, no? Cando, como digo, estamos a falar de que hai unha sétima lista, que é verdad que a maioría son xubilados, pero hai unha terceira lista que son profesionais e que agora mesmo teñen mesmo impedida a súa labor porque non teñen donde amarrar, no? A escaseza de puntos de amarre, unida á nova prohibición, motivou que algúns mariñeiros estean a levar as embarcacións para casa co fin de evitar multas.